O profesorado da Educación non Universitaria Galega estivo hoxe chamado a folga. O paro foi convocado pola CIGA Ensino e apoiado por Estega, CESIF e CUT. Dende o Sindicato Nacionalista sitúan o seguimento da protesta nun 60% de media. Nos centros de educación secundaria aseguran roldou o 80%. Diferentes son as cifras que se ofrecen dende a Xunta. A Consellería de Educación situou o seguimento da folga nun 15,3% e apuntou que a xornada transcorreu sen incidentes. Os centros funcionaron con gran normalidade, obviamente con alguna, sempre hai alguna modestia, non? A porcentaxe, estamos a falar dun 15%, máis ou menos, tampouco é unha porcentaxe pois, tremendamente excesiva, non? É unha porcentaxe pois, que non xenera pois, un problemas na organización dos centros. Supoño que en algún concreto habería máis, en outros habería menos, non? Pero en todo caso non hai nada salientable que destacar, salvo que, bueno, se levou a cabo con total normalidade, respetándonos todos, respetando o direito a folga e respetando tamén o direito daquelas persoas que non queren ir a folga. Román Rodríguez puxo en valor o acordo asinado o pasado 11 de outubro co sindicatos UGT, Comisións Obreiras e AMPE. Primeiro, se reducen os ratios en infantil e primaria e se mantén de xeito progresivo para posteriormente facelo no resto de niveles educativos. Vamos a ser, en infantil e primaria, pasamos de 25 a 20 alumnos, pois unha das comunidades autónomas cun ratio máis baixo e de modo progresivo o vamos a implementar no resto das, dos niveles, das etapas educativas. Isto tamén se vai a trasladar no seu momento pois a secundaria. Non? Tamén se dá unha reducción da xornada laboral no ámbito de primaria, nos profesores de primaria, e se pasa tamén, se plantexa a medio prazo pois traballar na reducción no ámbito de secundaria, cando... A CIGA desmarcouse deste acordo que cualificaron como insuficiente e chantaxe. Reclaman, entre outras medidas, a recuperación dos horarios de 18 e 21 horas nun máximo de 2 cursos ou a reducción das ratios en todos os ensinos.